Na esplanada do Porto de Foz temos esta fin de semana unha cita destacada, a Feira de Mostras Multisectorial, que naceu hai 3 anos cun obxectivo. É unha alternativa máis ao verán de Foz, que non só é playa e costa, sino pois, actividades de todo tipo, lúdicas, culturales, musicales e tamén comerciales. Impulsamos a marca do noso verán, do verán de Foz, do verán da Mariña en general, non? Conseguimos con estes dous eventos ao que a festa normanda que fai 5 anos, a feira multisectorial deste ano, conseguimos que o mes de agosto se rentabilice moito máis que o obxectivo. En total, máis de 9.000 metros cadrados con máis de 80 expositores e 200 marcas, incluído un salón de automóvil. Tiene un carácter intercomarcal, o sea que hay gente que viene de otras comarcas de alrededor, pero también viene de otras comunidades autónomas. Tenemos productos de diferentes puntos de España. Podemos atopar desde o Premio Europeo o Mellor Invento de Ferretería de 2015. El Migatón es un cuerpo de goma flexible con imán, pero no es un imán cualquiera, es neodimio, lo más potente en imanes. Lo ponemos así de esta forma, siempre dejando un poco de punta, y lo que nos hace es evitar la pérdida de los tornillos, tuercas. Poder atornillar con solo una mano en cualquier posición, que no se va a caer. Ata productos de textil, artesanía, calzado ou antigüedades. E non podían faltar tampouco a gastronomía, como os queixos ou os derivados do porco. Toda a Mariña se vende moi ben e aquí en Foz tamén. Moita xente de Madrid que conoce os nosos produtos e que veñen comprarlos aquí. Se compran produtos de outra zona e hai unha gran variedade de produtos. É unha boa oportunidade pues, para enseñar lo que é este invento pues, para toda España, porque aquí hai xente de todos os lados de España e é unha boa oportunidade. Importante tamén a presenza dos comerciantes de Foz que acuden á feira cunha dobre finalidade. Primero, poder traer cosas así en plan OLED y poner con precios especiales y al mismo tiempo también darte a conocer un poco, porque hay mucha gente que viene de fuera, que no es solo de Foz, y bueno, que conozcan un poco el comercio de Foz. A mostra, que estará aberta ao público en horario continuo de 12 a 10 da noite, foi inaugurada pola presidenta da Deputación. Unir esforzos entre iniciativa privada e o apoio das administracións públicas sempre redunda en beneficio de todos. Pareceme importante que a institución colabore ca organización deste evento e, ademais, que teña a disposición dos moitos que vai organizando o Centro Comercial Aberto de Foz e o Concello de Foz. Ademais do apoio a esta iniciativa, a Deputación tamén colabora cunha mostra de artesanía da provincia. Contamos con varios exemplos de pezas dos obradoiros do Centro de Artesanía, tanto do textil como cestería ou xoxillería. E cada unha delas non deixan de ser, por outra parte, exemplos de aspectos tradicionais da nosa provincia. Ao mesmo tempo, é interesante a réplica do Torques de Lugo, do Torques de Burela, que está exposto no Museo Provincial de Lugo, e que é unha cosa que chama moita atención á xente, xunto con distintos exemplos e mostras de traxes tradicionais. Todo suma para que cada ano a Mariña atraia a máis visitantes. Se lo he dicho a todo o mundo que cuando me pierda, que me busquen en Galicia, sobre todo en la Mariña lucense. A multisectorial coincide ademais esta fin de semana, ca 30ª Feira do Libro, unha das máis antigas de Galicia.